un enorme hola a todos con esta onda de emoción que invade o plató esta noite con xente que chega dende o Brasil, dende México, dende Andalucía, hola Melody, Sabela, dende Paraguai, Los Tres Soles, dende Angola, Trisa, bueno, moi boas noites. Hola, Laura Ñón, hola, José Manuel Piñeiro, e dirán vostedes, os recanteiros. Bueno, queridos amigos, hoxe o primeiro programa. Bueno, aquí estamos, mira que festa temos aquí. Anxo Guerra, que acabo de mirar o profe esta noite. Hombre, profesor. É o profe que nos vai dar as vacacións. Non nos falte nunca. Non nos falte nunca. Mire unha cousa, que tal ese matrimonio, por favor. Anxo Guerra, moi boas noites. Boas noites, señor director. Aí vamos de clase. Boas noites. Estas clases que, como non se elevaron o nivel este ano, Pois sí. de distracción, de entretemento, de alegría, por coñecer a nosa lingua de forma tan divertida como Anxo Guerra. E Foron ademais sendo 18 último. clases con esta. 18 clases. 18 clases neste curso. E canta Mira o profe, aprendimos. mira o profe que ve. Hola, ¿qué tal? Hola, Perdón, perdón que esté Anxo aquí, pero venme ben. ¿Qué tal, Anxo? ¿Cómo estás? Perdón, profe. Que lle estou propoñendo a Galloso se pode ir a presentar un programa que vamos a facer os vendres. moi ben. No lugar de Luar. Ah, claro, claro. O que si o traxe dos interros vou cho quitar, po tema do verán. Ese traxe que ten sempre de negro, poño un pouco de color, machiño, poño unhas palmeras, poño unhas eucaliptos no traxe. Este mismo, unos stickers Por Dios. estos. Leva 30 anos co mismo traxe. 30 anos co mismo traxe. Xa teño pensado máis probas. Trixa. Ah, vale. Galloso, Pues, bueno, a ver, máis probas para os supervivientes. Vou fazer, xa que está aquí a xente do Carballiño, que os vin berrar antes o primeiro, velas. Mira como berran. Ahí está. Mira, as noivas de Lizardo son de do Carballiño. Son de México casi todas, pero berran que se matan. Va a ver esa proba que ten que ver co Carballiño logo. Vamos facer un concurso no Carballiño con eles, unha proba con esta xente que ven de fora, con este fode chincho, estamos lle chamando. Non sei se lle falo ben. Antiguamente, como se chamaba os que viñan de fora, Anxo? Está moi ben, ali por Bueu, onde estou eu, chamámoslle Fode chinchos, está correcto, os da costa, non sei no interior como lle chamaban. Non sei, os no que veñen interior de fora, había mellor, calquer cosa. En Serra chamabanlle roncos porque acababan co xamón. Roncos. Roncos. Ajá, ok. Bueno, roncos roncos son son fodechinchos. Son fodechinchos. Pois ímoslo levar ao Carballiño e a ver quen come máis tapas de pulpo. Pero Aí yo, batimos o pulpo. caramba. Eu nunca me llené nunca ese tapa, Pulpo ou polvo? A ver, Sí, o polvo. O polvo é polvo e pulpo tamén é polvo. Tamén. Moi ben. Case que estea Todo sabe ben. Caso que estea bo. Bueno, iba a hacer a proba e xa está. Ah, ¿dónde está? José Manuel Piñeiro, ven para aquí, por favor, junto con Andrade, con Laura e con Sabela. Póñome un micro tal e enseguida estou, vale? Un que se queres caquear da clase, profe. Sí, sí. No, a Se ver. queres caquear. Bueno, que vai a haber esta noite na clase, atención. Pero é que, señor director, vostede puxome de alumnado xurado do recanteiro, eu non sei cantar. No. Co exame que me van facer vai ser todo cero. Olvídese de cantar. Aquí o que manda agora é vostede. Ah, vale. Exame Entón, final, sí ou non? Exame final de curso. Atención, a publicidade, exame final. Ai, é que non vai ver. Fin de curso. Anxo Guerra. Examen final. Chan, chan. Chegou o momento. Sí, chegamos agora. Chegamos ao momento final de facer o último exame. A ver. O curso foi moi ben, por agora están todos aprobados. Non vai a ser hoxe que a cousa saia mal. No, vamos por nota, que dicía. Vamos Ah, a ir por por nota. nota. Vamos por nota. A ver por quen empezamos somos así hoxe, inspirados. pois podemos empezar como tantas veces por Laura, porque é aquí a alumna máis antiga, eu se ten un momentiño entre tanto canta aquí, pois hoxe cantamos aquí todos. Hoxe tócame, hoxe tócame. Moi ben, pois a ver se nos van poñendo a primeira preguntiña. Eu Atención. vou sacar algo hoxe dos petos. Miren Profe, para que sexa pantalla, Mire o que teño aquí, Mira. que é o que temos aí. Bola. Isto non é unha canica. En galego chamámoslle bola, xogar ás bolas. Pero en galego temos dous O. Temos un O máis aberto, bola, e temos un O máis pechado, bola. Nestes casos en que existen as dúas palabras con un pechado e un aberto, cando o aberto poñémoslle un acento para diferenciar. Entón a pregunta para Laura é: esta bola que aquí teño será bola con acento máis aberto ou bola máis pechado? Esa é fácil. A bola na miña terra é a do pan. E a bola é unha bola que é esa bola. Moi ben, claro que sí. Que ben saído. Con nota.
Eso é complicado, eso Unha non bola que unha bola. Sí, porque temos dous os, dous es, o mesmo pasa con oso, Exacto. que é un oso do corpo, e oso, que é o animal. O oso rompeu un oso. Aí está, que hai abrir e pechar. Facémolo ben, cando decimos facémolo ben, logo a escoitalo se cadra non nos sale. E xa que fala de que a bola do pan, o señor Pepe chamabanlle o zampabolas, porque estaba ben. Topei nun día así como a hoxe de xullo na viña, na máis verme empezoume a despotricar, que se os profesores non facemos nada, que sempre estamos de vacacións, que se os médicos non fan máis que a cobrar moito e facer pouco, os funcionarios, café sempre, os traballadores, que bocadillo por aquí e por alá, pero eu fixeime que ele estaba sentado á sombra e que andaba o sulfato era a muller. El suaba de dar ordes á muller e despotricar contra os demais. Que é moito traballo. Cousa rara, Calcevira. Cambiamos, sí. Podíamos... Siga. Cambiamos de pregunta. Agora, outro alumno máis. Vostede Por va. exemplo, poderíamos ir con Sabela, benvida a estas clases, Sabela. Gracias. E a canción que cantou ante, como era o título da canción? Fálame en galego. Por iso xa nos serve En, para os deberes. no, para os en deberes galego do verano. moito mellor. En Fálame galego en moito galego. mellor. En En galego moito mellor. En galego moito mellor. Vale, Claro pues que sí. está, O que sí, temos xa que está, facer no xa verano. ten nota, xa ten Eso, nota. con eso xa ten nota. Vai subir a matrícula, Pero a imos ver. mirar a ver se nos poñen tamén aí algo. A ver, miramos para Esta a pantalla. cousiña pequeniña que teño na manca aquí se ve tampouco, pero mire, aí non la poñen. Isto que aquí ten, que ten un buratiño que hai nos carballos, os nomes que nos din é que pode ser unha landra ou belota, ou pode ser un carrabouxo ou bugallo, outros nomes que ten. Vostede, ali polo Pico Sagro, como lle chama? Chamámoslle carolos. É un carolo, é un carabouxo ou un bugallo. Nós chamámoslle un carolo. Moi ben, pois acertou tamén que é un Está. bugallo ou carrabouxo. Carrabouxo ou bugallo? Un bugallo. Que bonita Daí son, ven a frase palabra. que lle soará de mesturar allos con bugallos. Porque isto realmente, isto é como unha boliña que crea o carballo, porque vai un parasito e pon o ovo, unha avespiña, entón o carballo crea isto para protexerse deses ovos. E logo, por aí todos teñen un buratiño, hai nos máis grandes que este, ya así con puntiñas, por onde sai o bichiño. Pero miren, este que teño na man non o vendo por 2.000 euros. Porque é do Carballo de Cartelos, ali ao lado de Trasar, que é dos máis antigos de Galiza, 900 anos. 900. E saben por que non o vendo por 2.000 euros? Porque non hai quen nos dea, claro. Lóxicamente. Si non iba a ter un 4 máis, non? E a outra palabra que aparece, que aparecía aí, que falábamos que era a landra. Porque se eu planto un carrabouxo, non nace nada. O que teño que plantar é unha landra, unha belota, para que naza outro carballo. E esta tampouco a dou por 2.000 euros, se saben por qué. Pero porque ademais é do Carballo de Santa Margarida de Pontevedra, onde de pequeno xogaba a súa sombra o padre Sarmiento. É un carballo moi importante. E falando de sombras, xa dixen que o señor Pepe, o zampa bolas, era entendido en sombras. E pregunteille eu, e logo o señor Pepe, quero plantar un árbol ali diante da casa, que me aconsella? E xa me dixo el, mira, xa sabes que para abrigo o da leña e para sombra a da pena. É dicir, que a mellor sombra é sempre a dunha peneda, dunha pedra. E díxome, se queres plantar unha árbore, unha figueira, nin che se ocurra que son malísimas. Unha nogueira ou un concheiro, tampouco. Mira, debaixo dunha nogueira nunca verás medrar nada a xeito. Dixo, podes plantar un carballo que ten boa sombra, pero debaixo dos carballos acostuma a haber moita bichería, é dicir, mosquitos, moscas. Dixo, o mellor, un castiñeiro. Por que pensas que se fan as festas nos outros? Para estar á sombra dos castiñeiros. Non era moi traballador o señor Pepe, pero era entendido. Exacto. Miramos para a pantalla e temos terceiro alumno, non? Agora temos o terceiro alumno e Terceiro viñame moi ben souber alguén de Melide por aquí. Ah, pues que Seguro, casualidade, creo seguro que hai algún, seguro. Seguro que hai algún de Melide. Sí. Pois a ver se sabe, a ver se nos poñen a preguntiña, miro que teño aquí na man. A ver. Antes de decirme a pregunta, como diría que está isto? Que está, cando está así desta cor, como diríamos que está Está oxidado. oxidado ou enferruxado? O enferruxado. Ou enferruxado, moi ben. E vostede, que opina logo, don Manuel? como Que era? será un parafuso ou que será un tornelo? Un tornocelo. O de Melide di que é parafuso. E se o din en Melide, din ben. Dixo ben, sí. Claro.
Non sei, Anxo Guerra é o profe. Sí. Como os de Melide van falar mal. Eu son o director da academia, bueno, subdirector da academia, nada, non Vale. E lémbrame... Pero Sí. eu tiña unha dúbida. Como se di entón tuerca? Tuerca, pois pode pensar que é torca, é moi parecido, porca. Como que porca? Con P. Porca, sí. É a que enrosca. Porca aberta ou pechada? Aberta, moi ben. Porca, non porca. Se non confundimos. Trisha, ben apuntado, Trisha. E así delgado como un parafuso era o Manolo do Outeiro. Manolo do Outeiro era un pántego. Casou cunha herdeira e tuvo que ir vivir para a casa dela. Entón, el senalaba así para a casa e decía: nese galiñeiro non hai quen lle tusa este galo. A sogra cada pouco dime: ai Manolo, e te veas estar mellor na tua casa cos teus, a los extrañar. E logo ven a muller, se lle leva a contar e dime: mira Manolo, a casa é miña e a porta é túa. Deixaba as cousas claras. Este Manolo, cando algo era moi bo, decía: iso é desconformidable de María Santísima. Algo que inventara él. Está ben inventado. Bueno, pois despois do Manolo hoxe... Temos novo encerado. Xa. Nova pregunta temos? Sí, temos unha nova pregunta. Para lle poñer o broche de ouro á clase deste ano, nada máis e nada menos que o gran presentador da televisión galega, o señor Piñeiro. Encantado de estar contigo. A ver logo. Que é unha honra para esta clase por Igualmente. centos e centos de horas que leva el feito programas en galego. Tamén como falle. Vamos a ver. Imos lucirnos como falle. É como Como el é... presentador e como profesor. Como é un home de música, hoxe, para escoitar a música, case todos utilizamos este aparello. Entón, a ver que nos van poñer aí a pregunta de algo relacionado con este aparello. A ver que lle opina vostede. Móvil, en galego, como o poñemos? Con B ou con V? Se foi a gran dúbida cando apareceron os móviles e cando moita xente foi ganada para o idioma. Pasou mesmo que con boda, con V ou con B, e abogado. Sigue sendo moi complicado para moita xente e incluso para min, é dicir, habituarte a poner móvil con B, que é o correcto, pero ao principio recoñece como casi todos poñamos móvil con V. Certamente, moitas veces... así. Destas palabras decían meus alumnos: profe, é porque o galego cambia a ortografía. E decía, mira, móvil en galego é con B, en portugués é con B, en italiano é con B, en catalán é con B, en alemán é con B, en inglés é con E. Quen é o que cambia? Exactamente, non somos o galego ou o castelán. Non somos nós os que cambiamos. Non somos nós que poñemos como a todos os demais. Como todos os demais. Ben, pero agora que vai vir o Bran, e non estou eu para as dúbidas, ao profesor, voulles deixar o meu axudante. Como todos teñen texto, cando teñen unha dúbida non teñen problema ningún, porque todas as ferramentas as temos aquí. Por exemplo, queremos saber unha palabra o que significa. Pois imos ao dicionario da Real Academia Galega, que poden baixalo como aplicación de móvil ou a través do navegador. Estupendo. Mira, aí o temos. Poden vir... Dicionario da Real Academia Galega. Da Real Academia Galega. Ten sobre unhas 60.000 palabras. E ás veces que pasa? Que a que buscamos non está. Eso é. Pero entón imos a outro dicionario. A ver, déanos pistas. Chamado Dicionario Estravís. O Dicionario Estravís ten 140.000 palabras. Ui, temos Estravís, aí aparece. Estravís, así, con Z. Con 140.000. E este tamén ten aplicación ás tendas. Tamén ten a aplicación para o móvil, que é moito máis cómodo. E logo tamén nos pode pasar que sabemos a palabra en castelán, pero non sabemos como se di en galego. Entón, hai moitos traductores, pero hai un que é bastante bon que se chama como un paxaro, gallo, así, gallo, da xunta. E aí poñemos a palabra en castelán e podemos vela como se di en galego, en portugués. De gallo, gallo, pero é que tamén podemos poñer a frase inteira. Se non sabemos se é te ou che, pois poñemos a frase e xa non lo di aí. E con iso poden vostedes... Oye, estupendo, Eu non coñecía estas ferramentas. Oye, pues moitas gracias, O dicionario da Academia Galega sí, pero... Porque logo, cando volvas, xa lle preguntamos, pero ahora durante o verán, igual que por dúas, vamos a ir polas romerías, non sabes que decir. Mirando. Malo será.
Exacto. Dígame, Trisha. Pois eu quería saber, profe, así como resumo deste ano, xa que estamos en fin de curso e o noso alumnado, como sempre, cumpre, cales son as túas sensacións, se che Pois gustaría eu agora contar faría algo? como fan os de Atrápame se podes o último día, que dan, así falan. Eu, en primeiro lugar, teño que lle dar as grazas ao señor director por confiar en min para esta clase. Pero non só por iso, senón porque eu sempre digo o que quero e como quero, con total liberdade e sen a máis mínima insinuación. E iso é moi importante para min. E tamén darlle as grazas a Trisha, porque sempre me trata con moita amabilidade como se fora o seu medio avó, e darlle as gracias a miña xefa Marisela, e darlle as grazas a todos os de recepción e a realización que me tratan como se fora un cantante famoso. Especialmente a Aldán, porque se chama como o meu neto, e só son en España 170. Ai, caramba. Aldán. Aldán, sabías ese dato? Que son de 169 e o neto de Anxo. Son 169 máis o neto. E aproveito para decirlles que este luns pasado, a Real Academia puxo en liña unha ferramenta que é 1500 nomes galegos, que aí poden buscar onde ven ese nome, que significa, cantos hai en Galicia, e así se pode mirar o de Aldán, por exemplo. Onde hai que buscar iso? Na Real Academia Galega. Real Academia Galega. Pois gracias a ti tamén, profe, Pero por espera que ensinarnos non tanto. acabei, porque Cuidadinho, espera que non acabei aínda de dar as Séntome grazas, tronco. porque ademais teño que lle dar as grazas a este maravilloso alumnado, a estes, e aos que estiveron todos os días, porque son divertidos, amenos e atentos. E tamén lle teño que dar as grazas a todos os que están do outro lado da pantalla, porque son moi amables comigo, tanto nas redes sociais como cando me topan pola rúa. Por exemplo, desde a Mariña vive en Vigo e só ten medio aniño, e adormece moi ben coas nosas clases. Ou dona Elisa, que oe moi pouco, e díxome, mira, eu cando vexo rir, río, e cando vexo aplaudir, aplaudo. Non podía faltar a tortilla do bar que me dá forzas para subir todos os días, e os recanteiros que me acompañaron sempre aquí, e sobre todo este maravilloso público que nos ven todas as semanas. Está todo dito, Anxo? Aquí, en Grazas a calquera todos. caso, os que deciden que estemos ou que non estemos, Son efectivamente, a xente a que lle mandaches eses cariñosos saúdos e que depois ti recibes pola rúa e polas redes sociais, pois porque te queren, está claro. Un aplauso moi grande para Anxo Guerra, maravilloso. Vamos a poñer música a este momento.